O inicio cada vez máis temperá no consumo de pornografía con acceso a páxinas de sexo explícito e violencia está a provocar que a mocidade adopte estas condutas como modelo de referencia no eido afectivo sexual. O consumo de pornografía se está iniciando aos 10,8, 10,9 anos, por termo medio, é dicir, o primeiro contacto ca pornografía, sendo ben cativos, e se regulariza aos 13 anos aproximadamente. O 90% dos rapaces menores de idade consumiu pornografía algunha vez da súa vida e os 13-14 anos o fan de maneira regular todas as semanas, pois alrededor de 1 de cada 3. E o 70% deses contidos pornográficos aos que se acceden están etiquetados, categorizados como hardcore, é dicir, que incluyen xenitais explícitos, sexo explícito e algunha forma de violencia explícita. Co cal, constitúen modelos de referencia para un eido como é da sexualidade no que os nosos fillos e as nosas fillas se inician a idades máis temperás, pois supón unha referencia como mínimo nociva, como mínimo non deseable. E entón o que temos que fazer é ocuparnos e intentar, na medida do posible, dende as institucións, as familias tamén, por suposto, tratar de equilibrar esa balanza, promovendo unha educación afectivo-sexual, axeitada aos tempos. Como no tienen otro punto de referencia, acaban considerando ciertos comportamientos que son violencia, simplemente con todas las letras mayúsculas, lo acaban considerando como normal. Acaban sintiéndose frustrados porque luego la normalidad es otra cosa completamente distinta y eso les produce una distinta serie de patologías, como bien decía Antonio, en el sentido depresivo, en el sentido de dificultad de relación y con problemas añadidos a lo largo de su vida personal. Por esta razón, a Asociación Renacer desenvolverá o venres día 15 de novembro unha xornada de sensibilización dirixida a familias, educadores e tamén aos propios mozos. Para el desarrollo de dichas jornadas contaremos con un prestigioso especialista en la materia, que es el profesor don Luis Ballester Braje, de la Universidad de las Islas Baleares. Renacer é pioneira coa organización desta charla que se desenvolverá de 4 a 8 da tarde no Auditorio Vello. Pretende ser o punto de partida dun programa moito máis amplo, no que colaboran o Concello de Ribeira, a Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago.